Imos ir hoxe contigo, Luísa Villalta, protagonista do noso Día das Letras Galegas 2024. Imos ir indo, digo, contigo, aí no teu pentagrama musical, igual que foron as ondas do mar da Coruña que te viron nacer, metendo en ti, insertando en ti, penetrando en ti, de tal maneira que a música e a poesía foi todo un dentro do teu ser melódico. Non saberías distinguir onde che empezaba unha e onde che acababa a outra. Coa música do teu violino, co teu grupo de folk e despois formando parte da Xoven Orquestra de Galicia, dabaslle ronda a esas notas musicais, pero eras eminentemente unha poeta que sentía e vibraba co poder da palabra. Esa palabra que nacía na túa intimidade e que xa viu a túa mestra no instituto, porque tiñas forza cando falabas e forza cando escribías. Vede que importante é a palabra dunha mestra a hora de facernos sentir un pouco máis seguros do que temos dentro. Seguramente a ela ibaselle impoñer, pero sí que é verdade que quen ten vocación de magíster axuda moito a canalizar o que levamos dentro. Decir que esas dúas facetas de Luísa son fundamentais, a de poeta e a de música, pero ten tamén a terceira forza, o terceiro piar no que ela é fundamental, que é a muller comprometida co seu mundo, co momento que lle toca vivir. Así que vai loitar contra ese determinismo que ela decía e estudiaba tanto, porque realmente importa onde nacemos, quen son os nosos pais, o nivel cultural, económico, os amigos cos que conectamos, o país, a economía, a política, todos os sistemas educativos nos que nos amamantamos, por decirlo así, como seres humanos. Todo eso vai nos axudar. Así chegaba Luísa ata Compostela, onde decide estudiar filoloxía galaico-portuguesa, e é ali o cambiar de amizades, de amigos, de círculo, de relación, onde empeza a cuestionarse todo eso que é tan importante nun ser humano. A parte íntima estaba superalimentada ca poesía e ca música, pero a parte social ela tamén lle quería dar cabida e tamén lle quería dar arraigo dentro de si mesmo, formar todo unha muller completa e plena, non só na abstracción do sentir, senón na concreción de levar a cabo un acto e ser unha muller, eso, activista, poder de alguma maneira poñer tamén o seu selo na sociedade na que lle tocaba habitar e vivir. Así que vai funcionar moi ben cando fala en actos sociais, culturais, da época, e enseguida a solicitan para que aporte cada vez máis cousas. Ela non sabe decirlle que non, e sigue sendo unha muller que vai aportar moitísimo e dar moito de sí. Decir que os seus libros teñen moitos deles nomes musicais. Por exemplo, a primeira publicación, Concerto para un home só, xa se ve concerto. Despois tamén o libro, por exemplo, Música reservada. As chaves do tempo tamén de alguma maneira é super musical. É que non podemos distinguir en Luísa onde acaba a poesía e onde empeza a palabra. É un todo nela. Decir que ela é a resistencia moitas veces, o rito e a resistencia é no que ela fai fincapé moitas veces, e que lle gusta reflectir a sociedade na que ela vive. En Papagaio, por exemplo, fai reflicte a vida social, por exemplo, do barrio da Coruña, das mulleres, das prostitutas, tamén apoia en moitas ocasións os mariñeiros, incluso un barrio que iban demoler, que iban derrubar. Ela aí entra xa con todas as da lei, sin pelos na lingua, dicindo o que pensa. Decir que forma parte tamén o libro de columnas recolle todos os artigos que ela publicara no diario A Nosa Terra,
noutro tipo de publicacións, pero sobre todo no da nosa terra, é que non teñen desperdicio. Falécenos con 46 aniños, moi xovenciña, realmente en Santo Amaro, ali están os seus restos mortais, unha muller que non podemos ignorala, posto que ten na súa poesía, aínda que aparece complexa en algúns momentos, pero ten a capacidade conceptual e filosófica, creo que era Nietzsche o filósofo que ela lle gustaba moitísimo, e que di que o eu é un constante cambio, sempre está en evolución, sempre estamos cambiando en realidade, non? O eu estáse facendo, creándose, ela quere crearse, ela quere facerse, alude moitísimas veces á idea de crearse, de formarse, porque realmente cada día, cada instante, cada experiencia estános marcando e estános definindo. Este instante que pasou xa non é o mesmo ca este que agora chega. Esa trascendencia tan poética, tan filosófica e tan musical, porque a nota que chegou antes xa non é a que chegou agora, e é totalmente distinta, igual que son as ondas do mar que garda esta caracola que eu teño aquí para recordar a nosa querida Luisa Villalta. Ledia penetrando na palabra, porque o mar é profundo, queridos amigos, e cada palabra de Luisa encerra un mar. Eu síntome moi identificada con ela, así que tamén lle dedico a ela esta, sabedes que creei o himno ás letras galegas, que pretendo que algún día sexa o himno verdadeiramente oficial, e tamén como Luisa amo profundamente a poesía, ese mundo interior que nos fai sentir a felicidade e a fugacidade da vida tamén, porque todo é un instante, e a ela lle dedicarei tamén este ano cando cante o himno ás letras galegas, que vos invito a que aquí neste canal o busquedes, porque é un dos vídeos máis populares, e que o compartades para facelo todos viral e cantalo. Vaia por Luisa, este meu himno, que como ela amo a música, chámome Marina, teño mar dentro como tiña Luisa. Un bico moi grande, mestra. Graciñas polo teu legado.